non sei que me dirás. Bueno, a razón de termos hoxe esta concentración de delegados e delegadas é práctico de que está tendo a Consellería de Educación a respeito de mudar os que son os criterios para que os centros se poidan acudir á xornada única, non? Como sabedes, hai uns criterios que son totalmente discriminatorios, realmente casi imposibles de levar a cabo por os centros, que se necesita o voto de afirmación de 2/3 do censo da familia do seu alumno. Neste momento a proposta da Consellería é que voten independentemente pai e nai e, bueno, continuar cos 3/5 en lugar dos 2/3 afirmativos do censo, o que supón mesmamente empeorar as condicións que había até agora para a xornada única. Nós pensamos que está demostrado que o tipo de xornada non influye no rendimento escolar e que, polo tanto, as dúas xornadas, tanto a partida como a única, deben ser xornadas ordinarias. Nese sentido, o que demandamos é que, bueno, que se flexibilicen cales son os criterios para acollerse, e a nosa proposta é que haxe como mínimo unha participación do 50% das familias, entendido como unha única familia por alumno, e que unha vez habida esa participación, despois se necesiten os 2/3 dos votos afirmativos a favor da xornada que se establece no centro. A Consellería de Educación, pois, bueno, non só está nesta posición a respecto das porcentaxes, senón que mesmamente condiciona o tipo de xornada ao transporte escolar, cuestión que nos parece totalmente inaceptable na medida que debe estar ao servicio da xornada escolar, que pida, que solicite e que demande e que respalde o centro e non a inversa. Bueno, o que reclamamos é que a Consellería mude de criterios que ten para a xornada única, que retire a proposta de orden que a presentou na mesa sectorial, co obxecto que fixeron os novos criterios que a nosa proposta, que é unha proposta razonable, que é de que os centros teñen que ter unha participación do 50% das familias, pero entendidas unha única voto por familia, e que despois, a partir desa participación, se exixa os 2/3 dos votos afirmativos. A posición da Administración vai internamente máis restrictiva que a alcaldía, na medida que prevé ou propón que se os votos afirmativos dos 3/5 do censo de pais e nais, pero con voto independente de pai e nai, porque eso supón mesmamente inviabilidade de ampliar normalmente os obstáculos que había até agora, na medida que é moi dificultoso que o pai e nai poden ir votar e, por lo tanto, a participación vai ter que ser moi boa. E, por outro lado, pois, bueno, nós tampouco aceptamos en ningún concepto que se condicione o tipo de xornada ao transporte escolar. En todo caso, o transporte escolar é un servicio que debe estar ás expensas do tipo de xornada que decida maioritariamente con unhas porcentaxes moi amplias como as que nós normalmente propomos a comunidade escolar. Bueno, agardemos que se nos reciba, que nos presentar un estudo, pero que se nos reciba. En todo caso, pues valoraremos en caso de nosotros sindicais continuar con movilizacións. Desde aquí da ensino, pues bueno, temos claro que ata que sentemos a conseguir a negociar con os novos parámetros, criterios, non imos parar. Por outro lado, hai que decir que, bueno, que non se hai máis de 15 días, hai perto de un mes, vamos a acabar unha concentración, estamos tamén recollendo sinaturas e que neste momento pois hai máis de 30 sinaturas que temos recollidas demandando estes dous criterios, non que acabo de dizer. A Consellería, además de participación, cando falaba de modificar o decreto, falaba de flexibilizar. Como entendedes vos a proposta que fai que vai? Bueno, vamos a ver. Primeiro, a orden que regula a xornada única é unha orden do ano 93, está totalmente obsoleta. O seu modelo de xornada vese que tanto debe ser ordinario, tanto o partida como continuada, na medida que non afecta, polo menos todos os estudios que hai no rendimento escolar, e que, polo tanto, máis que a flexibilidade, que é a racionalidade.
parecemos totalmente inaceptável que realmente se poida facer unha proposta no cal se pida votos afirmativos os 3/5 de votos prevenai e pai, cando, meramente, o artigo 156 do Código Civil di que a patria potestade é mutua do pai e nai, pero meramente todas as justificacións e permisos que se dan no centro escolar meramente para optar a religión, para permisos, para excursións, para asignatura de notas, só fai unha representación da familia, non? E que, por tanto, o que fixo con esa variável é mesmamente superarse ao que había hasta agora das porcentaxes, que hasta agora, como dicía antes, eran os 2/3 afirmativos do censo. E nós o que propoñemos é que haxa unha participación do 50% do censo, utiliza a comunidade familiar, e a cuestión. Segunda cuestión, unha vez que se dá ese requisito, pois os 2/3 de votos afirmativos e pensamos que non me expliquei ben. Que digo que a Consellería falou de facer cambios a prol desa flexibilizar un pouco, o sea, que a comunidade educativa era máis pelo a acatar a jornada única. Sin embargo, as condicións que se proponen van justo no contrario. Como entendes este contrasentido? É que a Consellería de Educación realmente debe ter moi malos asesores e realmente debe consultar con xente que non representa o sentido da comunidade escolar. No seu día, xa cando ampliou a xornada no mes de xuño e setembro, que liquidou a xornada reducida, demostrou non só que o profesorado que a forma como convocou a CIGA que respondou maioritariamente, senón mesmo unha parte importante das AMPAs e tal están en desacordo coa reducción da xornada no mes de xuño e setembro, coa liquidación da reducción. En este momento nós tamén temos constancia de que hai moitas AMPAs no cal tamén están demandando que se reduzan os requisitos que se piden. Por lo tanto, non sabemos a que pode responder, o que sí é certo é que está, pensamos, fora de contexto, fora da realidade. Por lo tanto, agardamos que realmente se rectifique, se sea reflexiva e atenda a reivindicacións nas que son reivindicacións moi razonáveis, están moi justificadas. Negociación e non imposición. Si non te hai